Acabamos de dar luz verde á asesoría xurídica xeral para que se persone ante o Tribunal Constitucional e defenda a lei de Galicia. Vamos a adoptar un importante acordo sanitario para incrementar as retribucións da maioría do personal sanitario na comunidade autónoma. Recoñecemos un novo grado da carreira profesional a todas as persoas que cumplen esos requisitos, que son 13.500 sanitarios. Empezamos a construir unha proposta de pacto de Estado por máis de os 20 concellos que conforman a comarca de Ferrolterra. Estamos nunha situación excepcional e Ferrol leva bastante tempo castigado por unha crise. Ferrol é a única das 7 cidades que perdeu población nos últimos anos, perdeu un terzo de población e é a cidade con máis paro da comunidade autónoma. Agora se enfronta unha serie de decisións, a maioría delas que non compartimos, como consecuencia da política naval e da política industrial do Goberno central.